Chega o verán e con el unha nova edición da Escola de Verán de Enxeñerías en Fronteiras Galicia. Do 13 ao 17 de xullo, a Escola Técnica Superior de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Universidade da Coruña converteuse en punto de encontro para quen quixo chegarse ao mundo do software libre. Unha semana completa de actividades gratuitas, pensada para todos os públicos. Non fai falta ter coñecementos previos para participar. Ao longo de 5 días organízanse 11 obradoiros e charlas que abranguen desde as comunicacións por radios e licenza ata unha introducción á electrónica. Ademais dos obradoiros, o 15 de xullo pola noite tivo lugar un encontro dos bancos de reciclaxe electrónica de Galicia. Unha cita para quen traballa na reutilización e reparación de equipos informáticos. Contame quen eres. Eu son Martina, técnica de Educación e Enxeñerías en Fronteiras. Que é Enxeñerías en Fronteiras? Pois somos unha organización sin ánimo de lucro, independiente e que se basea sobre todo no voluntariado. Traballamos a cooperación internacional en Honduras e Mozambique actualmente, tratamos os temas da soberanía alimentaria e o dereito á auga, e logo en Galicia facemos traballo de concienciación e incidencia política tamén nos temas de soberanía igual, ¿no? Alimentaria, de dereito á auga e tamén nos eidos digitais e da soberanía enerxética. Bueno, intentamos tocar distintos paus, ¿no? E dentro do eido digital, levades 2 anos organizando esta Escola de Verán. Pois é un espazo dende o que achegar a soberanía digital e as tecnoloxías libres a calquer tipo de público, xa veña con algún tipo de coñecemento ou ningún. Este ano estamos traballando pois un montón de temas, como na edición anterior, entre eles o Fediverso. É un sistema distinto que coñecemos de redes sociais que non se basean nesas grandes empresas privadas que acaparan como unha aplicación inteira, ¿no? Sino que a xestión é moito máis democrática. Tamén as radiocomunicacións, coñecimos algunhas bandas libres que se poden utilizar pois como usuaria, ¿no? para ter as túas comunicacións tamén por aí. E distintas temáticas, a verdade, o voluntariado é quen propón os temas, é quen organiza, e a verdade estamos moi contentas coa participación e a acollida que ten sempre. E creo que tamén tedes un debate. Sí, esta tarde imos falar de IA, a ver que tal, porque xa sabemos que vai vir xente un pouco de distintas opinións, ¿no? O sea, tanto a favor cegamente que creen nestas tecnoloxías, como todo o contrario, ¿no? Super reticente, que cree que nin debería existir. Entonces, bueno, vai ser interesante atopar os puntos intermedios e ver que sae de aí. Pues moitas gracias. Nada, vos. Estamos con Sergio Alvariño. Hola, Sergio, preséntate para que non te coñeza. Pois nada, soy Sergio Alvariño, son voluntario no Banco de Reciclaxe de Enxeñerías en Fronteiras e colaboro tamén nestas actividades da Escola de Verán. De que falaches na túa charla? De Fricaz. Falamos entre Sebas, que é outro dos voluntarios, e máis eu, dunha ferramenta de software libre para deseño en 3D. E que foi o que mostrastes aos participantes? A charla era para... non facía falta ter coñecementos previos, así que partimos de cero. E na segunda parte, que xa foi Sebas, mosamos como facer o análisis de elementos finitos con Fricaz. Eres parte da organización das escolas de verán, esta é o segundo ano que organizades. Por que facedes a escola de verán? Porque unha das cousas que nos gusta facer é promover o software libre, aproveitando que en verán a xente non ten nada que facer e necesita actividades, organizamos esta escola. Pero bueno, o objetivo principal é que no Banco de Reciclaxe de Enxeñerías en Fronteiras traballamos con software libre e parecernos unha forma de promocionarlo. E que materias amosades o ano pasado este ano? O ano pasado tamén houve de Fricaz, o ano pasado fixemos un taller de robótica con Sapoconcho, este ano houve un taller de electrónica, houve talleres de Godot, Blender, Comapps, de LibreOffice e ofimática en xeral con ferramentas de software libre como GIMP ou Inkscape, non me acordo de todas, moitas materias, moi variadas. Falamos tamén de bandas libres para radioaficionados, de Mestastic, unha nova tecnoloxía de comunicación baseada en LoRa, de accesibilidade dende o software libre, como potenciar a accesibilidade do software e facelo máis accesible para necesidades especiais, de traducción de software libre. Pois nada, gracias pola entrevista. Veña, hasta logo.